tal? Saludos, muy buenas noches. Bienvenidos a Vía V. Cuantos más detalles conocemos de la denominada Operación Púnica que ha llevado a la detención del ex senador Francisco Granados, más indignación acumulamos. Hemos sabido en las últimas horas, por ejemplo, que las operaciones de la trama se cerraban en cacerías que duraban unos 3 días, en las que se cazaban venados y jabalíes, se organizaban timbas de póker, se contrataba prostitutas y se celebraban las denominadas bodas de sangre, que, para que lo sepan, consiste en colocar las vísceras de los animales que mataban en la cabeza de los novatos. Uno de los imputados en la trama, el alcalde de Collado Villalba, que ayer abandonaba la Audiencia Nacional imputado y tras haber abonado 40.000 euros de fianza, pretendía hoy presidir un pleno en su ayuntamiento y se encontró con esto. El juez ha tomado hoy declaración a 9 de los arrestados y ha mandado a prisión sin fianza a 2 de ellos, el presidente de la Diputación de León, Marcos Martínez. Gracias al presidente del Pleno, la palabra la doy yo, si no le parece mal. A partir de este momento... Bueno, pues esto sucedía en ese pleno de la Corporación de Collado Villalba. Como les decía, el juez ha tomado hoy declaración a 9 de los arrestados y ha mandado a prisión sin fianza a 2 de ellos, el presidente de la Diputación de León, Marcos Martínez, y el presunto conseguidor de la trama, Alejandro de Pedro Llorca. Y además ha impuesto una fianza de 300.000 euros al empresario José Luis Huerta. Se esperaba que Granados y Marjaliza, 2 de los principales imputados en la trama, fueran interrogados hoy por el juez. Finalmente lo harán mañana, aunque todo parece indicar que la Fiscalía Anticorrupción va a pedir su ingreso en prisión, como ha sucedido hoy, como les contaba, con el presidente de la Diputación de León. Hoy ha hablado Mariano Rajoy sobre este asunto y ha dicho cosas como estas. La pregunta es, ¿hay casos de corrupción? Sí. ¿Hay impunidad? Afortunadamente, ninguna. Quien la hace, la paga. Y en España están actuando los tribunales de justicia y está actuando la Agencia Estatal Tributaria, está actuando el resto de organismos del Estado. Las aguas bajan revueltas por el Partido Popular. Hoy Esperanza Aguirre, que como saben ha sido la gran protectora inicialmente de Francisco Granados, ha dudado del liderazgo de Mariano Rajoy. Le he preguntado por el señor Rajoy y sus posibilidades de repetir como candidato. Bueno, yo creo que son los ciudadanos, los militantes, los que tienen que elegir. Unas primarias abiertas a los... Sí, pero ¿usted qué opina? ¿Qué opina sobre eso usted? Lo están para... Pues opino eso, que lo que digan los militantes es lo que tiene que ser. ¿Y qué va a decir usted como militante? Mire, vamos a ver lo que se plantea, pero no avancemos las cosas. En Galicia también se ha hablado de corrupción, se ha seguido hablando de corrupción y hemos escuchado, por ejemplo, a Xosé Manuel Beiras, que ayer estaba muy callado en esa sesión de control a la que se sometió el presidente de la Xunta. Eu non os vexo porque hai tanta merda. É como cando non vos pasou alguna vez de ir con coche e meternos por unha corredoira no inverno e que de repente pasas por unha mazala e non sei, chega un momento que toda a lama menche contra os parabrisas, que logo a tapar os ais e mendríaste contra un carballo. Pois eso que está pasando agora, en vez de ser lama, é esterco, non? É esterco contaminado. Ou é xurre, ou xudre. Das cortes e dos cortellos da Moncloa e de aí para baixo. Por cierto, hoy se ha enfrentado al juez los 4 cargos del Partido Popular de Lugo que están acusados de carrexar votantes con discapacidades físicas a los que trasladaron desde un asilo de ancianos coincidiendo con las últimas elecciones autonómicas. Marina Chiavegato, ¿qué ha pasado? Fernanda, fueron 4 efectivamente los miembros del PP de Lugo que han ido hoy a declarar por presunto carretaje de votos. Entre ellos está el expresidente provincial del Partido Popular. ¡Sin vergüenza! ¡Corrupto! Está acusado de llevar a votar en silla de ruedas a ancianas que estaban en un asilo. El suceso tuvo lugar en las pasadas elecciones autonómicas y, ojo al matiz, al parecer estas ancianas tenían Alzheimer. Ague presentó la denuncia y hoy una decena de personas increpaban a los imputados a la entrada de los juzgados. Si xa é absolutamente ilegal e indecente e indigno que se traslade a anciáns que non están en posesión das súas capacidades, ou é moito máis cando un é apoderado e ten entre as súas funcións velar precisamente polo axeitado funcionamento dunha mesa e nunca, dende logo, axudar a realizar o voto.
Cada poco tiempo, Fernanda, volvemos a hablar del carretaje de votos. Bueno, pues Marina, muchísimas gracias. Les decía que vamos a hablar de corrupción, nos vamos a ir a Vigo también, vamos a ponernos un poco en antecedentes. Saben que nuestra compañera Marta Clavero trata de forma sistemática de conseguir que el alcalde de la ciudad, Abel Caballero, se pronuncie sobre determinados asuntos. Para que sepamos de qué estamos hablando, vamos a recordar algunos de esos enfrentamientos dialécticos entre nuestra compañera y el regidor vigués. Entiende que la Cruz del Castro no es un símbolo. Ya le contesté. En su día cogieron firmas, entre ellas parte de su corporación, en Carmela Silva. Sí. Alcalde, ¿me puede atender un minutillo? No estamos para entender, no. ¿No cree que esta visita se puede entender como una inauguración, algo que está prohibido en pre-campaña electoral? Pero ¿cómo el alcalde de Vigo no va a poder pasar por las calles de Vigo? ¿De dónde viene usted? ¿De qué ciudad es usted? ¿Atentaría usted contra mis derechos constitucionales? No respeto ese turno de palabra, no sé qué tiene que decir a eso. No sé de qué me habla. ¿No vio la actitud de sus miembros de su... Ya le contesté. ¿No me puede decir si lo que dicen... Ya le contesté. Si me permite, acaba de empezar la fase de estudio y análisis de la documentación recabada en los registros de la Operación Patos. No sé qué espera de la que recabaron en el registro del Concello de Vigo, si teme que se encuentre alguna irregularidad. Lo remito a las declaraciones que hice yo y el concejal de seguridad. ¿Usted por qué no hace declaraciones? A esas declaraciones. La ciudadanía de Vigo cree que debe... La ciudadanía de Vigo no la representa usted, creo yo. Por eso le representa a usted, pero yo soy viguesa y quiero que usted me diga... Está contestado. Bueno, esto es un pequeño antecedente de los problemas que Marta Clavero tiene habitualmente para que Abel Caballero le conteste. Hoy el regidor de Vigo ofreció una conferencia. Se trataba de hacer preguntas, pero no directamente, sino a través de unas fichas en las que se escribían los requerimientos que los presentes consideraban. Casualidades de la vida, la pregunta de Marta Clavero fue seleccionada y leída. Vamos a ver lo que pasó. Marta Clavero de V Televisión le pregunta que ante la escalada de corrupción que estamos presenciando y en un momento en el que la ciudadanía reclama más transparencia que nunca, ¿podría aclarar las sospechas sobre contrataciones irregulares de familias y allegados que salpican a su gobierno? Ya le remito a las declaraciones que sobre este ya se hicieron. Imagino que estará preocupado un poco por las cuestiones de la corrupción política que están salpicando nuestro país y de la erupción de algunos actores políticos, como puede ser el caso de Podemos. ¿Qué opinión merece? Mire, si yo me pongo a hablar de corrupción, ese va a ser el titular. El titular yo quiero que sea de Vigo. Bueno, pues tampoco así Marta Clavero consiguió que le contestaran, así que aprovechó que también estaba José Ramón Gómez Besteiro, secretario xeral del PSDG, para trasladarle la pregunta que no quiso contestar Caballero. Bueno, esa é unha opinión súa, non? Eu creo que hoxe o alcalde de Vigo que viña a falar era de Vigo, por certo, non solamente de Vigo, falar de economía. Esa petición de transparencia de todos os partidos, non é comprensible como el alcalde Caballero mantiña o silencio, vostede di o que quere facer, que venga o seu partido. Eu estou falando en nome do Partido Socialista, non veño a falar en nome do alcalde de Vigo, que tuvo oportunidade de contestar a calquera outra cuestión. En todo caso, a posición do Partido Socialista é unha posición absolutamente ambiciosa. Bueno, cousas que sucedían hoxe en Vigo. Francisco Camaño, moi boa noite. Exministro de Xustiza do Partido Socialista Obrero Español. Bueno, que lle parece o que acabamos de ver? Estáse respondendo axeitadamente o que ten que ver ca corrupción por parte de todos, digo? Eu creo que temos que tomar medidas serias, pero non somente medidas dende o punto de vista legislativo, que tamén, probablemente, inda co Código Penal está cheo xa de infraccións, de previsións, o mismo dereito sancionador, etc. Temos que falar dunha verdadeira regeneración ética da nosa sociedade e empezar por aí, por baixo, e iso supón moitísimas cousas, que o mellor nestes 35, 37 anos de democracia, pois non subemos facer de todos, e pemos arranxar algúns asuntos tradicionais da historia de España, arreglar a situación do exército en relación coa política, arranxar as necesidades de generalización da cultura, etc. Pero houve outros temas moi tradicionales en España, como é a corrupción palaciega, no sentido de as implicacións entre os aparatos económicos e a política, no que temos moitísimo que facer en democracia, que aprender e, sobre todo, que solventar. E iso empeza non só con acción xudicial, sino tamén con compromisos sociais profundos de regeneración democrática de verdade e con sancións que non teñen que ser necesariamente a cadea, sino con sancións públicas. Acabo de ver alguén que acarrexaba votos. Non é unha cuestión de un partido ou de outro. Que ética democrática pode ter unha persoa que sabe e é consciente que está acarrexando a outros que non teñen capacidade para votar? Que pensa el da democracia?
Pois únicamente unha cousa, que é unha forma de facerse co poder. Pois iso é un mal demócrata, con independencia, insisto, do partido que sexa. Iso é o que hai. E están respondendo axeitadamente os partidos, sobre todo os dous grandes partidos, a indignación evidente da sociedade, porque hai quen sostén que non se acaban de dar conta de cal é o nivel de indignación que nestes momentos hai na sociedade? Eu creo que si se apreza na política o nivel de indignación que existe na sociedade, hai tamén na clase política verdadeira sorpresa sobre algunha destos eventos ou sucesos que cada día nos sorprenden en materia de corrupción, porque hai máis do que se podía pensar e non toda a clase política é igual, como non é igual a sociedade española, nin é igual o nivel dos corruptores, pero hai máis do que algúns podíamos pensar que existían dentro do sistema, a marxe das prácticas de pouca, digamos, valor ou valía ética, pero, sobre todo, non hai que confundir os planos. Hai quen está gobernando e ten a responsabilidade de gobernar, e outros están na oposición, e non lle podes pedir á oposición que goberne. Por lo tanto, a primeira responsabilidade é de que ten maioría absoluta para tomar medidas neste país e leválas a cabo. Medidas que, por certo, ten prometidas fai máis de 20 meses. E que aínda non temos ningún arriba da mesa. O Partido Socialista, eu creo que neste momento ten unha mensaxe clara a través de Pedro Sánchez, do seu secretario xeral, sobre que facer respecto dos temas da corrupción. Pois o que ten que facer unha oposición é agardar a que o goberno mova peza, ver o que hai, falar e intentar chegar a acordos. Pero primeiro quen ten que mover peza nunha democracia quen goberna, que para iso ten a responsabilidade e a maioría da confianza que os ciudadanos depositaron. Os partidos, incluído o Partido Socialista, miraron para outro lado en todos estes anos? Eu creo que máis que... Había a percepción e a sensación, hai aquí unha persoa nesta mesa que despois presentarei tú co Cerviño, moi boa noite, que nunha ocasión dixo que ele era consciente de que había un problema determinado cunha persoa na provincia de Coruña, que falou co responsable de organización do seu partido no seu momento, e ese responsable de organización dixo que, bueno, que podía ser certas as sospeitas que el tiña, pero que esa persoa iba a permitir ao Partido Socialista gobernar a Deputación de Coruña. Miraron para outro lado os partidos políticos nestes anos? Pois eu teño que falar tamén da miña posición. Eu teño moita menos experiencia orgánica como militante co meu compañeiro Tuco Cerviño. Levo 8 ou 9 anos no mundo da política. Antes era unha persoa, como outras moitas, que a política era algo que me interesaba, pero que non formaba parte. E dende a miña experiencia, eu nunca, incluso como secretario provincial da provincia da Coruña, tiven que afrontar ese tipo de situacións. Inda que un sospeita, visto os modos de financiación dos partidos, e visto, en xeral, todos os partidos, e visto algúns dos elementos que agora están a florar e agroman case como setas, non? Como cogumelos neste tempo, que algunhas cousas están vinculadas cas organizacións dos partidos e que, por tanto, os partidos tamén teñen, en xeral, algunha responsabilidade sobre todo isto. Falta de transparencia, probablemente, non os controles necesarios no manexo das contas públicas, é evidente, pero unha cousa é que haxe este tipo de erros, na miña opinión, e outra cousa é que nos atopemos con un partido que, ao parecer, era unha estructura recaudadora paralela institucionalizada. Bueno, o PSOE foi condenado por financiación ilegal tamén. No, o PSOE foi condenado no seu momento por financiación ilegal, por un grupo pequeno. Estamos a falar de algo, na miña opinión, que é unha financiación orquestada que oxalá se desminta. Oxalá unha vez que haya probas, polo ben de todos, non se pode acreditarla. Si é certo que a partir, sobre todo, de redes locales, de políticos locales dos entornos urbanos, Madrid e Barcelona, onde se move, gracias a unha lei do solo, que fixo quen a fixo, señor Aznar, onde se moven crecementos e desarrollos urbanísticos moi grandes, surxe unha rede de financiación que se vai quedando e progresivamente facendo unha especie de organización paralela dentro dunha institución, como é unha organización política, e iso é unha situación moi grave, que oxalá podamos resolver e se poda aclarexar, pero así, de principio, como cidadán, é moi preocupante. E é unha realidade, na miña opinión, completamente distinta, ese elemento estrutural de que pode haber episodios de corrupción nun sindicato, episodios de corrupción nun partido, en todos os partidos, que sen dúbida isto ocurre. Creo que hai un salto a ponderar. Do mesmo xeito que creo que hai un salto a ponderar cando escoito un discurso moi generalizado de home, que corruptos somos todos, porque tamén o é o que non declara o IVA. Pois mire vostede, eu creo que o señor que ten dificultades para chegar a fin de mes e para darlle de comer a seus fillos, se non paga un recibo do IVA de 300 euros, probablemente será un defraudador fiscal, pero non é un corrupto como un político, falo por mí, non quero falar por ningún outro, que entre outras cousas ten a responsabilidade
por eso asume de ter unha conducta distinta e exemplar cara aos demais. Vostedes sosten entón que a forma de funcionar do Partido Popular é completamente distinta á forma de funcionar do Partido Socialista, xa non somente no que compete a financiación do partido, senón tamén, por exemplo, outra das cousas que están agromando nestes días, ese cobro de comisións que teñen que ver con contratos de obras públicas, etcétera, etcétera. Vostede cree que foron prácticas completamente distintas, que non hai cousas parecidas entre o Partido Popular e o Partido Socialista? Eu creo que pode haber prácticas nos meus dados semellantes. Non digo eso, digo que non parece que hai toda unha organización articulada de xeito paralelo á propia organización do partido, de abaixo arriba, porque se é verdad, os sobresoldos, etcétera, etcétera, de abaixo arriba. Hai un mecanismo paralelo de refinanciación dos partidos que utiliza deste partido en particular, que ten articulado un sistema, veremos se acerto ou non, insisto, eu respeto moito a presunción de inocencia, son os datos que temos os españoles, pero un sistema máis ou menos artellado que eu creo que hasta chegou a ser visto con certa normalidade. Eu creo que cando o señor Aceves di non hai Caixa B, é que efectivamente que alguén tivera un sobresueldo era algo normal, se declaraba e parecía normal dentro dunha organización política. A mí sorprenderíame. É dicir, ese tipo de efectos. Creo que esa é unha diferencia a engadir, o cual non xustifica as prácticas corruptas que pode haber nos demais organizacións. Bueno, decía que está con nos Tuco Cerviño, tamén está Carlos Marcos, moi buenas noches. Tristana Moraleja, moi buenas noches. Joan Bascuas, moi boa noite. Pablo Arangüena, moi buenas noches. E Tuco Cerviño, vou a preguntar outra vez. Bueno, decía, Francisco Camaño ten un libro recén saído do forno, Democracia Federal, apuntes sobre España. Vamos a ver se facemos un exercicio de pedagogía e somos capaces de explicarlle a xente tres diferencias fundamentais que a xente comprenda perfectamente entre o Estado Federal que vostede propón e o actual Estado Autonómico. Sí, perfectamente. De feito, no libro é unha das cousas que pretendo, non? O federalismo é un movimento que se fai de baixo arriba. Son varias unidades políticas, comunidades políticas, que se unen para facerse máis fortes, normalmente nunha constitución, e xeneran unha federación. Porque veñen normalmente de historias distintas. Ou non, porque a historia a veces é complexa, como é Alemania. Non fai falta que foran estados independientes, ou mellor existían. Pero hai un mito fundacional en todos os estados. A súa constitución ten un elemento casi mitolóxico, non? De constitutivo, fundacional. Pois nese pacto fundacional, a idea que se transmite somos varios, e nos unimos. Polo tanto, primeiro é a unión e despois, co paso do tempo, traballamos a unidade. Que nos pasa en España? Pois en España, sobre todo como consecuencia da Primeira República, había unha idea federal así, que era que representaba Pi Margal, un federalismo de abaixo arriba. Pero isto levou a viva Cartagena, o cantonalismo, foi un verdadeiro desastre, e os propios federalistas republicanos reaccionan, Salmerón, Emilio Castelar, etcétera, etcétera, comprando o discurso do krausismo. Que o krausismo entende que a unidade é como o corpo humano, é dicir, é funcionalmente un solo, inda que teña partes diversas, e que, polo tanto, a unidade é incuestionable. A partir de aí, surxe en España un federalismo chamado entonces de arriba a baixo, que Giner de los Ríos, naquela mesma época, por primeira vez denomina autonomismo. É dicir, a idea de que, en lugar que primeiro é a unión e despois a unidade é incuestionable e vamos a ir facéndolle un espazo ás comunidades diferenciadas, vamos a descentralizarnos, podes decirlo así, para buscarlles un acomodo, porque sin ese acomodo España tampouco nunca será democrática. Por iso, cada vez que hai libertade en España, cada vez que hai democracia, salta o asunto dos povos de España. O mesmo acontece na Segunda República. Intentamos construir un federalismo de arriba a baixo. Primeiro é a unidade. Que é o que ocorre nese modelo? Que canto vas descentralizando, progresivamente, va dando vértigo. Parece que a unidade se desmembrena. Se vai desfacendo as pezas. E ese vértigo acuíciase por dúas razóns. Porque mantemos unha escasísima cultura federal no país e, polo tanto, hai un nacionalismo mayoritario, para entendernos, que defende esa unidade e ten unha lógica, os federalistas somos unionistas. Pero non o facemos en términos de defensa de nacións. E hai un nacionalismo que intenta irse, que nunca lle chega. E esa confrontación, que é máis propia, na miña opinión, ou de vera, do século XIX que do XXI, en España, sin embargo, está vivísima. Imos poñernos no caso de que mañá, polo proceso previo que sexa, España se convirte en un Estado federal. Cal sería a diferencia da organización do Estado que temos agora? En que cambiaría, digamos, dentro do punto de vista dos cidadáns? Claro, pero que dentro do punto de vista dos cidadáns isto é moi importante, porque non é o mismo sentirse partífice dentro do primeiro momento de un proxecto común que a existencia dun proxecto que non é o teu no que che fan un sitio.
Esa é a gran diferencia estrutural entre o Estado autonómico e iso afecta aos sentimentos políticos. Por eso nos Estados federales non suele haber, ou suele ser, cando existen, como é o caso de Canadá, sin ser federal, ou do Reino Unido, os nacionalismos poden convivir con estruturas de resistencia distintas. Pero esa formulación lles chegaría, por exemplo, aos independentistas cataláns? Eu creo, vamos a ver, os independentistas son independentistas. Por lo tanto, eu non vou a pretender cambiálos, pero os independentistas cataláns non son toda Cataluña, na miña opinión. A maioría de Cataluña? Eu creo que a maioría da Cataluña se sentiría cómoda nun proxecto onde a súa dignidade, e isto é moi importante, non son só dereitos. Hai xente que cree que se está recoñecido a igualdade e a liberdade, a xente xa é políticamente feliz. Non é certo. Hai comunidades, e España, como Canadá, como Bélxica, como Reino Unido, é un desas democracias, donde para existir esa felicidade, entre comillas, política, algunhas comunidades, debido á súa diferencia cultural e identitaria, aquí non a temos, pero podían ser incluso razas distintas dentro dun mesmo país, necesitan, ademais de ser iguales e libres, ser reconocidas como son. E se se lle nega ese recoñecemento, se lle produce unha afronta á súa dignidade que fai que a gobernanza dese país sexa moi difícil. Entendo entón que vostede comparte que a dignidade de moitos cataláns hoxe non está recoñecida no actual modelo? Eu creo que temos que mellorar algunhas cousas. En parte sí, pero hai algunhas cousas que teñen que ser melloradas. Pois probablemente creo que hai que asentar e repensar moito mellor os recoñecementos de certos elementos identitarios, lingua, algúns aspectos de cultura, algúns elementos tamén que non son tan identitarios, que é financiación, etcétera, etcétera. Sí, pero, por exemplo, lingua, para concretar, lingua, que máis se lle pode recoñecer a Cataluña en dereitos lingüísticos? Podíamos decirlo ao revés, vou plantear a pregunta ao revés, verás que é fácil. Que a interpretación que fixo o Tribunal Constitucional do artigo 3 da Constitución, que é que os cidadáns españoles temos o dereito e a obligación de coñecer o castelán, pero non temos nada máis que o dereito de coñecer o galego e, por tanto, non temos o deber. Se ti analizas esa frase, podes tamén ver o seguinte. O Tribunal Constitucional acaba de recoñecer o dereito a ignorar unha lingua oficial no territorio desa lingua oficial. A min eso non me parece unha resposta xurídicamente moi inteligente. A práctica sabemos que non é así, quero dicir, nestes momentos o catalán non ten un problema de ubicación, digamos, en Cataluña. Non o ten. En Cataluña, probablemente, pero eu creo que o catalán é unha lingua que é dos cataláns, que debe de poder utilizarse en Cataluña e que non debe de ter algúns problemas como está tendo, por exemplo, o catalán no ensino, non vamos a negar o que ten. Problemas ten o Está catalán no tendo en relación co Estado, estáse recurrindo, eu creo que non invento cando digo que Verb dixo que había que españolizar Cataluña, falando do seu sistema educativo. Creo que eso non o digo eu, o dixo literalmente el no Congreso dos Deputados. Bueno, por lo tanto, hai problemas que afectan a un elemento sentimental que hai que poder administrar. E é do que os Estados federales aprenderon fai tempo e son capaces de facelo, no sentido seguinte: en lugar de estar no rifirrafe constante das nacións, son moitos os españoles, na miña opinión, que se senten galegos e españoles, españoles e galegos, ou galegos solos, ou catalanes e españoles. Esa é a gran maioría. Pois como xestionamos esa diversidade de sentimentos sin que eso sexa o debate político de todos os días? Pois a única fórmula que existe ata hoxe para xestionar eso ao longo da historia chámase federalismo, non Estado federal, non ter solo a arquitectura xurídica parecida. Ese é o problema do Estado autonómico. Ten moitas pezas tomadas dun Estado federal nun país sin ningunha cultura federal, donde os nacionalismos de un tipo e de outro, xeral, o acaparan todo. E ese é un dos grandes problemas. E o motivo deste libro é explicar que non pode haber federalismo sin cultura federal. E para iso fan falta partidos federales que defendan esas posicións. E iso é unir, non é dividir España. A cuestión é que temos un problema diante inmediato que é o 9N. Nestas últimas horas o Consello de Estado previa ese novo pronunciamento do Tribunal Constitucional da semana vindeira, ten dito, decía esta mesma tarde, que ve máis problemas aínda nese simulacro de consulta que se vai facer o 9N porque considera que omite garantías democráticas. Se vostede fora aínda ministro de Xustiza, e lle pido que me fale con sinceridade. Se estivera nestes momentos formando parte dun Consello de Ministros, se vostede fora o responsable da carteira de Xustiza, que faría en relación co 9N? En primeiro lugar, faría o que fixo este goberno, dende logo, e non creo que exista o dereito a decidir. O digo tamén por escrito, explico as razóns, que son moi breves, pero e que ás veces deberíamos de explicalas moito máis. Porque a xente considera que o dereito a decidir non é o dereito a ser independentista, é o dereito a ter un referéndum e poder votar. Pero claro, ese dereito eu considero que non existe porque en democracia o dereito
primeiro se fai, é dicir, está decidido, e despois se exercita. Non hai un dereito a decidir. En democracia todo dereito está decidido e os decidimos os cidadáns a través dos nosos representantes. O que podes ter é ter unha pretensión política de algo, lexítima ou non, pero unha pretensión política, dereito non. Sin embargo, en Cataluña están conseguindo, gracias a este xogo de palabras, que moita xente nova considere que hai un dereito casi como un dereito humano a poder votar cando se quere, como se quere e sobre os temas que se queiran, e iso non é certo. O sea, faría o que fixo Por tanto, este eu goberno. creo que a lei tiña excesos, se foi ben recurrida, creo que conceptualmente non existe un dereito a decidir. Agora ben, dito isto, tamén existe unha sentencia do Tribunal Constitucional do ano 2008, como consecuencia do tema de Ibarretxe, e a propia sentencia 31 do 2010 do tema do Estatuto de Cataluña, onde o Tribunal di que o Estado ten competencia exclusiva para facer consultas populares por vía de referéndum, o cual significa que se non é por vía de referéndum, as comunidades autónomas poderían facer consultas populares. E el mismo di, cal é a diferencia entre unha opción e outra? Pois a por vía de referéndum é cando utiliza a administración electoral, o censo electoral, a lei electoral. Se non se utiliza nada deso, será unha consulta popular que se pode usar, como, por exemplo, o acaba de facer en Canarias, que tamén se ten recurrido por outras razóns, pero por outra razón, porque non ten competencia, non polo procedimento, por outra razón, e a mí pareceme ben recurrida tamén, no caso de Canarias, por parte do goberno. Pero aí a razón non é o procedimento, non é que o sistema da consulta, o regulamento canario da consulta sea contrario á Constitución, canto que o goberno de Canarias non pode preguntar aos cidadáns de Canarias sobre enerxía porque esa é competencia do Estado. Pois ben, eu descoñezo aquí se hai máis, é dicir, se lle podemos exixir a un procedimento non regulado garantías democráticas. Probablemente o Consello de Estado que está dicindo é, efectivamente, isto non é serio. Dito con forma máis elegante, isto non é serio. E eu creo, non se pode facer pasar por referéndum o que non o é. É unha macroenquisa, é o que se queira, pero non pode ser nunca un referéndum. Van facer algo, quero dicir, vai haber votacións. Isto parece que está descontado, despois imos escoitar as cousas que se teñen dito nas últimas horas, e hai unha petición por parte dos partidos soberanistas, digamos, de que se produza esa votación sin esas garantías, porque efectivamente non vai estar basado no censo, non vai haber un control institucional, digamos, da votación, pero vai haber votación. Insisto, se vostede fora ministro de Xustiza, que faría? Pois pediría que se aplicase a lei onde se cometesen ilegalidades, se é que se cometen e se vulnera a lei, por suposto, e donde non se vulnera a lei, tamén estaría atento a certa prudencia, digamos, para non armar máis problemas, non ser o causante de problemas engadidos, xa hai tensións sociais bastantes, e eso sí, cada vez que se incumplira o ordenamento xurídico, que as fiscalías e que lle toca, que a Abogacía do Estado se lle toca, adopte as accións legais pertinentes. Quería compartir con vostede unha reflexión que facía nesta mesa hai uns días Xosé Luis Barreiro, que ven por aquí de vez en cando, falando do asunto catalán, era así de contundente. Yo creo que hay una segunda cuestión que tenemos que hacer. No debemos de seguir con palabras blandas. Artur Mas está enloquecido y va en barrena y por tanto ya es capaz de hacer cualquier cosa menos meterse en las manos del juez, pero todo lo demás es capaz de hacerlo cuales sean sus consecuencias. ¿Por ejemplo? Segundo, por ejemplo, provocar un enfrentamiento en la calle con el Estado. Un enfrentamiento... Un enfrentamiento con las fuerzas de orden público. Con las fuerzas de orden público. Claro. Y por tanto, eso hay que pensar que puede suceder. Y si sucede, él lo alentará, porque eso es lo que está buscando. Este asunto está lanzado hacia un desorden de extraordinaria gravedad. Deberíamos de empezar a prepararnos para aplicar la ley en circunstancias difíciles con toda la claridad. Si se hace una candidatura, que sería una coalición de partidos, con el objeto de proclamar la secesión unilateral al día siguiente, es ilegal de pleno derecho y debe de ilegalizarse esa candidatura. Y yo creo que debe de hacerse. ¿Por qué? Porque todo lo que estamos haciendo hasta ahora, que es siempre intentar el buenismo, la comprensión, el esperar al último caso, al final reaccionará, se ve que no funciona. Entonces... El Estado no puede dejar de aplicar la ley ni de defender su propia integridad. Si deja de hacer eso, somos nosotros los que entramos en conflicto con el Estado. Porque nosotros sí tenemos derecho a que se nos defienda. Y si somos leales en ese sentido.
Bueno, pues como decía, así de contundente foi Xosé Luís Barreiro, empezando polo principio que decía. El non descarta a posibilidade de que haxa confrontación civil, digamos, o vindeiro día 9 e incluso establece a posibilidade de que sexa alentado dende a propia Generalitat. Como bo profesor de Ciencias Políticas, Xosé Luís Barreiro ten moita fe no dereito, que quizá os xuristas non temos tanta. Eu intento explicarlle moitas veces aos meus alumnos na facultade, intentaba, que unha cousa é o matrimonio, que o regula o dereito. Facer que a parella se queira é un problema que o dereito escapa. E aquí tamén hai elementos que o dereito escapa. Por moito que intentemos amarrar sentimentos co dereito, o dereito chega hasta onde chega. E aquí hai un problema político, que ten que xestionarse dende a política. E non basta solo. Non se pode poñer a 2 millóns de persoas que queiran votar e dicir, se vota vostede vai á cárcel, na cadea. Non se vai poder facer. Hai funcionarios, hai moitísima xente. Hai de todo, por tanto, este é un problema principalmente político. E a suspensión da autonomía, porque é outra das cousas que está propoñendo alguna xente. Claro, pero a min, por eso puño o exemplo anterior. Suspender a autonomía non é decir, bueno, queda suspendido o Parlamento de Cataluña e non hai Generalitat. E que pasa cos Mossos de Escuadra? Son funcionarios da comunidade autónoma. Non traballan ese día, traballan, cobran, non cobran. Que pasa cos personal de saúde desa comunidade autónoma? Que pasa con todos os funcionarios cos que se dedican ao medio ambiente? É dicir, temos que ser conscientes de que ese tipo de decisións que algún se encha o peito cando as ven a lei, a suspensión dunha comunidade autónoma é un precepto que prácticamente está metido nesta Constitución e en algunhas outras similares para nunca ser utilizado. E cando se ten que utilizar, moi mal teñen que estar as cousas e probablemente sea peor o remedio que a solución. E iso, insisto, a política ten que ser consciente deso, non debe estarse quieta. Eu creo que hai que perseguir as ilegalidades, pero pensar que todas as conductas, porque eu diga, van a ser ilegales e reprimidas a través do dereito, pode ser que o dereito quede deslegitimado tamén na súa capacidade de ordenar os tránsitos. Falaba tamén de ilegalizar unha candidatura que leve no seu programa electoral a proclamación unilateral de independencia con carácter inmediato unha vez celebrada a votación. Claro, pero esa é unha hipótese que non se pode dar, porque as candidaturas presentanse nunha administración electoral e a administración electoral, se non cumpre o que di a lei, rexeitará a candidatura e, polo tanto, será o que a presenta a que teña que ir a un tribunal de xustiza a reclamar. É moi difícil que o proceso sexa o inverso, que a Xunta Electoral non se entere de que hai esa candidatura e que despois teña que vir o Estado a ilegalizala. Por lo tanto, non deberíamos exagerar nos procedementos. Se se intentan candidaturas non previstas na lei electoral, pois a Administración Electoral, a Xunta Electoral Central, a que corresponda, dirá que esa candidatura non é válida e non se pode presentar. E en esa aplicación da lei que vostede reivindica, poñámonos no caso de que hai unhas eleccións, que outra das alternativas que se está plantexando dende Cataluña é que haxa unha maioría suficiente para que se proclame esa independencia unilateral de Cataluña. Que acontecería o día seguinte? Pois eu non o podo saber, non? Porque o esperpento, se fora Valle Inclán, o mellor adivinaba. Pero pareceme que é unha cousa verdadeiramente increíble que isto poda pasar nunha sociedade democrática como a española, nun país con nivel cultural e ca ciudadanía que ten Cataluña. É dicir, se isto acontece, bueno, non sei as consecuencias que poderán ter, pero, dende logo, haberá que facer unha reflexión política profunda sobre o que acaba de ocurrir e de acontecer e buscar a forma de canalizalo tamén políticamente, porque non creo que porque se declaren independientes no Parlamento catalán vayan a ser inmediatamente independientes. Eso non vai a ocurrir, nin vai a acontecer, nin teñen a donde marcharse. Non é que eu me declaro independiente, colla a maleta e me vou a outro lugar, non, me declaro independiente e volvo ao meu posto de traballo, volvo á miña casa, volvo ao meu lugar onde pago os meus impostos, é dicir, que isto non é tan fácil ni tan doado. Vamos a empezar a abrir un pouco a mesa para falar deste asunto. Carlos, empezo por ti. Bueno, yo no quisiera empezar sin comentar un poco lo que Fran Camaño ha dicho en cuanto al problema de la lengua catalana. No, en Cataluña tiene problema la lengua española. También. En Cataluña tiene problema la lengua española. Me parecería injusto dejar eso en el olvido. En cuanto a que la Constitución prevé la posibilidad de la intervención de las autonomías, hombre, a mí me preocupa que un señor que fue ministro de Justicia me diga que ese es un artículo que está incluido en la Constitución para no ser utilizado. Mira, de todos los problemas que estamos tratando hoy, los problemas de los que los ciudadanos estamos preocupados, tienen un denominador común: el origen. Todos están provocados por los responsables de los partidos políticos en España. Me da igual que hablemos de corrupción, que de separatismo en Cataluña, que del señor Granados en Madrid. Todos tienen un denominador común. Curiosamente, en los presupuestos de este año, los partidos políticos os habéis incrementado un 84% la partida
con la justificación de que es año electoral. Y ahí no vi ninguna discusión entre el PSOE y el PP, todos callados, a repartirse el peto. La gente lo está pasando suficientemente mal como para que las mentiras nos ofendan. Y ya nos están ofendiendo en exceso con tanta mentira. ¿Tú compartes lo que decía Barreiro, esa hoja de ruta? Yo lo dije aquí un día y casi me sacáis tarjeta amarilla, que yo creo que llega un momento en el que hay que intervenir. Es decir, Mariano Rajoy no puede estar esperando a que los tribunales decidan por los políticos. Mariano Rajoy se ha instalado en el balcón. No, a mí desde la fiesta me van a solucionar los problemas los señores del Tribunal Constitucional. Oiga, es usted el presidente del gobierno. Por cierto, con muy poco decoro, este presidente del gobierno se ha atrevido a hablar ayer de la corrupción diciendo que no es verdad, que 46 millones de españoles no son corruptos. Claro que no, hombre. Los corruptos son los que están con usted. Este es el problema. No digas que no. Este es el problema. Y la mentira, con la indolencia y la prepotencia con la que se presentan los señores del Partido Popular. Yo comprendo que Tristana vive cómodamente, pasó de funcionaria de 1.000 y pico euros a 5.000 que cobra en Madrid y por lo tanto estará acomodada en esa clase política. Pero mienten con tal prepotencia que ofenden a diario a todos los ciudadanos. Bueno, el 9N, ¿qué harías tú? Pero es que es una consulta de chichirabo. No hay censo, no hay nada. Hay un tío que va, mire, me llamo Carlos Marcos y quiero votar. Y salgo de ahí, me voy al colegio que está en la otra calle, mira, me llamo Carlos Marcos y quiero votar. Esto es una coña marinera, es de República Bananera. Ni el Estado lo debía consentir, ni los catalanes, y ahí sí que estoy de acuerdo con Fran. Porque efectivamente hay un problema político, pero para mí hay un problema que está por encima del problema político, que es un problema de sentimientos. Ahí está la fibra sensible de los ciudadanos. Y en este momento hay generaciones labradas por un sistema educativo catalán que ha fomentado el odio a España, y hay generaciones de jóvenes enteros que creen que tienen derecho a votar porque han sido asoballados por un Estado español que les usurpó su personalidad, dándole una patada en el culo a la historia cierta y veraz que nada tiene que ver con esa influencia de España sobre los catalanes. Carlos Marcos apunta a unha cuestión que tamén se está poñendo estes días sobre a mesa, que é esa manipulación da sociedade catalana para crear un determinado estado de opinión. Fálale en concreto a través das escolas, digamos, pero non sei se vostede comparte esa percepción de que dende a Generalitat, dende os medios de comunicación afines, digamos, sí que se acometeu ese proceso de manipulación da sociedade catalana para poñela nun determinado momento. Eu creo que está poñendo de manifesto un elemento que é dos máis difíciles de transmitir sempre e que explican por que non hai cultura federal en España, ou moi pouca, que é que nacionalistas sempre son os outros. Hai un traballo magnífico de Bildung que demostra que todos somos nacionalistas, non só os outros. E, polo tanto, cando se di que Cataluña está rearmando educativamente tal, é que o mismo aprecian eles respecto de algunhas manifestacións políticas que se fan, digamos, dentro do nacionalismo mayoritario, por decirlo así. E este é o gran problema. O gran problema é que seguimos enfrascados no choque, se se quere chamar así, das nacións. E a min, aparte de terme fatigado como español, e creo que a todos, xa levamos, al menos os que últimamente en democracia temos que sufrilo, xa estamos fatigados e temos que pensar en esquemas distintos. Porque a palabra soberanía e a palabra nación sale para calquer cousa, inda que non se sepa moi ben os significados profundos ou con que variable conceptual se está manexando. O que pon de manifesto é eso, que esta tensión xenera a incapacidade do entendemento. Vamos poñer só un caso moi grave. Que é o que queren os cataláns probablemente da lingua? Pois o que lle denegou o Tribunal Constitucional, que foron 3 interpretativas, non máis. E eu non cuestiono que non haxa problemas co castelán, non o dixen, en Cataluña, non dixen eso. Tentei explicar o sentimento, que son cousas distintas. E, polo tanto, o mellor, se non fora por 3 interpretativas, agora teríamos un estatuto que estaría vixente, que eles refrendaron e aceptaron 30 anos máis. Estas son as cousas que temos que pensar. E algúns intentamos chegar a eso. E casi nos crucifican nese camiño. Todo por 3 interpretativas e 2 cousiñas en materia de financiación. Por eso estamos ahora. Que é mellor? Falar sobre a intensidade de nivel do catalán nas escolas, discutilo nunha mesa, ter que o mellor ceder un pouco aquí ou non ceder xa se verá, ou sobre como se ten que xestionar a playa en Barcelona, que para poñer un chiringuito nunha playa da cidade de Barcelona hai que pedir permiso a Fomento. Porque costas, podemos estar de acordo ou non, pero podemos tamén convir que o mellor para eso é mellor falar deso ou falar de que hai hoxe unha tensión grande na sociedade catalana con moita xente nova que probablemente é recuperable políticamente moita dela que se queren ir deste país. Esa é a pregunta que hai que facer do outro lado tamén, porque os padecín directamente cando tiven que traballar na xestión dos estatutos. E, por certo, os estatutos son todos iguales, pero só había un malo. Un era o demo, o de Cataluña. O mismo que diu Andaluz, copiado do de Cataluña, nin foi xulgado, sigue vixente, di o mesmo,
O Tribunal dixo que era inconstitucional en Cataluña e non o é en Andalucía. Alguén yo pode explicar iso en catalán? En todo este proceso, Francisco Caamaño, en todo este proceso, refírome en concreto a Cataluña agora, quen o fixo peor, CiU ou o PSC? Eu creo que fixemos mal todos, para empezar. Cando digo todos, digo porque dende a transición, probablemente hasta hoxe, en lugar de deixar que os nacionalismos foran e dedicándonos aos cidadáns e os problemas que teñen directamente, os problemas de prestacións de servicios, dos problemas económicos, etc., convertirse nun xogo permanente no debate político. E ben mal porque temos unha Cámara que non é de representación territorial, que é o Congreso, pero que é unha Cámara de representación territorial. Na práctica é así. E o que lle pasa á democracia española é que cando un ten maioría absoluta, quentas o debate nacionalista, sexa PSOE ou sexa PP, e cando un non ten maioría absoluta, como ten que gobernar cos nacionalismos, entonces basculamos en sentido contrario. E isto se debe a que o Congreso non é máis que, sobre todo, unha Cámara de representación política, dai que non teña espazo o Senado. Temos que cambiar cousas e pensar con tranquilidade sobre que millores arranxos institucionais facemos. Imos lembrar unha das cousas que se dixeron hoxe en torno a ese 9N que vai ter lugar con carácter inmediato. Mariano Rajoy, por exemplo. Esto no sé cómo llamarle, pero la intención de celebrar algo parecido, no sé si tiene un nombre, a una pseudoconsulta que no ha sido convocada, como todos ustedes saben, que no cumple las condiciones democráticas, y todo el mundo lo sabe que no las cumple, porque no tiene censo, ni tiene una ley que lo ampare, ni tiene un organismo que vele por su neutralidad. No se sabe quiénes son los miembros de las mesas, voluntarios. Plantea una cuestión, además, que sigue correspondiendo al conjunto de los ciudadanos españoles. Sinceramente, esto no se hace, no es una cosa normal. La ley hay que cumplirla, y creo que esto no sirve absolutamente para nada más que para generar tensiones. Bueno, pues mientras el presidente del Gobierno manifestaba esta perplejidad delante de los medios de comunicación en relación con esa consulta, ya nadie sabe exactamente cómo se llama, lo que va a pasar el 9N, desde Cataluña, bueno, pues se ha avanzado un pasito más en el sentido de transmitir a la población de que tienen que votar y que la cosa va a ser seria. Vamos a oírlo. Tranquil·litat i endavant per fer allò que tenim proposat de fer. Espero del Consejo de Estado que se garantice la democracia y que no se permita que el gobierno del señor Artur Mas pueda vulnerar cuando quiera y como quiera la ley y los derechos de todos los catalanes. Pues no sé qué pueden impugnar, igual emiten una orden de alejamiento respecto de los institutos y de los locales que están preparando los ayuntamientos, igual nos dicen que no salgamos de casa de las 8 de la mañana hasta las 9 de la noche del domingo, no sé qué son capaces de hacer, porque cada paso que dan lo encuentro y lo encontramos más ridículo, ¿no? El día 9, a las 9 de la mañana, vamos a pedir a la gente que vaya a hacer cola delante de los colegios electorales, pase lo que pase. Queremos demostrarnos a nosotros y al mundo y al gobierno español que somos incansables. Diga lo que diga el Consejo de Estado, el Gobierno español o el Tribunal Constitucional, el 9 de noviembre todos vayamos a votar, porque el 9 de noviembre tiene que haber urnas, papeletas, mesas y colegios electorales. A cada imposición y a cada negación y a cada impugnación, más determinación, más firmeza y más convicción democrática. Lo que nos obliga es a un dilema que es acatar o desobedecer. Por tanto, hacemos un llamamiento explícito a todas las fuerzas políticas, sociales y sindicales a desobedecer. El día 9 de noviembre va a haber urnas y si no, que vengan. Si no, que vengan. Pois está así de quente a cousa. O que acabamos de escoitar, sino que vengan, acaba de decir el representante de la CUP. E pódese prever que vai haber moita xente facendo cola para votar. Que ten que facer o goberno diante desas imaxes, insisto? Eu lamento moitísimo que non se abrira, insisto, un diálogo institucionalizado moito antes. Pero xa non está aberto, xa non vai pasar isto. E a situación é a que temos, e, polo tanto, se se va a votar e non hai convocatoria que impugnar, non hai actos que impugnar, non coñezo, teño que dicirlo, o ditame do Consello de Estado, que supoño que, como todo o que fai, estará riguroso, fundado, e terá os seus argumentos e algunhas solucións dará, pero non é doado polo que dicía antes. O que se move no plano da política
é moi difícil, ás veces, de constreñilo, non? A través do dereito. E, polo tanto, a capacidade de impugnación ou de recurrir é complicadísimo. Se vostede fora ministro de Xustiza, dormiría mal de aquí ao día 9? Sen dúbida, pero levaría dormindo o fago como cidadán preocupado por España dende fai tempo con este tema, como estou seguro que todos os meus compañeiros de mesa, porque España non é España sin Cataluña, nin probablemente Cataluña é Cataluña sin España, non? E a min preocúpame como cidadán deste país, preocúpame que nunha sociedade democrática sería o primeiro caso, se que chega a acontecer e a ocurrir, nunha sociedade democrática onde se produce un movimento de secesión, que é o que temos a ter, non como movimento que ocurrira. Nas democracias, normalmente, estas cousas arránxanse. Probablemente, se non houbese habido a sucesión de acontecementos que tivemos, en xeral, dentro do estatuto, a sentencia, que ganou CIU, as posicións extremas de Artur Mas en todo isto, arrastrado, eu creo que polo sector máis duro do seu partido, con rupturas, porque na cada casa tamén o hai respeto de unión, que intenta templar e manter unha posición distinta. Por lo tanto, todo isto é difícil para todos eles que están forzando algo contra a natura e se nota. E, por lo tanto, eu creo que só ten dúas salidas. Un, non forzar dende outro lado máis, probablemente se hai que votar, se votará, todos sabemos, toda España sabe, e Cataluña tamén avalía que pode ter ese tipo de enquisas, uns dirán que está moi ben, pero todos saberemos que é unha macroenquisa, como moito, e nada máis, o sea, ten o valor que ten dentro do punto de vista democrático e despois haberá unhas eleccións democráticas que tendrán que cumprir. Pero eles buscan moito a foto para fora tamén, non? Aí eles están buscando unha foto que interprete a comunidade internacional, pero é unha foto moi difícil de interpretar tamén pola comunidade internacional, que se pode facer a pregunta, isto é realmente algo serio? Sin censo ni nada, ou están facendo algo completamente distinto? A ver, pídovos, por favor, intervencións cativiñas, porque temos pouco tempo. Veña, Tristana. Nada, hablando de lo de Cataluña, para empezar, bueno, de acuerdo, para mí me parece una provocación en toda regla, pero ya lo fue desde el principio. Estas declaraciones que acabamos de escuchar de, pues que vengan, es como que nos detengan, no sabemos quién, pero que nos detengan. O sea, no se puede pretender hacer un proceso electoral con cero garantías, que es lo que se pretende ahora mismo en Cataluña. ¿Esto es un referéndum? No, no lo es. Estoy de acuerdo con lo que estábamos hablando aquí ahora. ¿Qué tiene que hacer el gobierno el día 9? Vamos a ver, yo, por otro lado, espero, antes de que te contestes a esa pregunta, decir también lo que está diciendo Carlos Marcos, que no hay censo. Entonces no hay censo y es un fichero de voluntarios que quieren votar, pero que quieren votar con un DNI. Sí, incluso. pero ¿qué tiene que hacer el gobierno delante de...? Pues mira, yo ahora mismo seguir las pautas. Hoy yo lo tengo, el Consejo de Estado ha emitido un informe claro de lo que está sucediendo. Esto se va a hacer solo porque un señor en Cataluña parece que quiere hacerlo, pero la ciudadanía tiene que ver que esto no es para nada ni legal, que está en contra, como decía también el señor Camaño anteriormente, de la mayoría de los catalanes, porque aquí vamos a ver que van a votar un determinado número de personas, pero ese número de personas, o sea, esto ya está viciado, es un proceso que está viciado, porque los que van a votar son los que van a votar a favor, pero nunca se va a ver como un referéndum de toda la sociedad catalana. O sea, a mí me parece una provocación en toda regla y yo creo que no... Estamos criticando esta consulta de Chichinabo porque non ten censo, porque non vai respetar garantías democráticas, etc. Pero é que legalmente tampouco poden facer outra cousa. Eu vou me remitir a unha frase de Fran Camaño que está no seu libro, e di que non se poden comentar a un tribunal que se complete a golpe de sentencia os silencios da Constitución nun asunto, e isto que gusta a mí particularmente, no das nacións de España, que só se pode resolver a través da política. Vestir pleitos de legitimidade con disfraces de legalidade só conduce ao deterioro do dereito. Isto é un problema político e nos estamos enzarzando nun debate sobre legalidade. Quen queira resolvelo, que vai ao terreo da política. Quen queira empantanalo, que mande dictames do Consello de Estado, que vai ao Tribunal Constitucional, etc. Por certo, que nesta consulta de Chichinabo, que se di aquí, están utilizando o único que o Tribunal Constitucional non vetou da Lei de Consulta Catalana. Eu, se me permites, quería facer unha pregunta a Fran Camaño. É unha pregunta directa, pero sin acedume. Que parte de responsabilidade tes ti no feito de que o estatuto que Zapatero dixo que sería aprobado tal cual sería do Parlamento non fora adiante?
que responsabilidade ten tamén xente como Alfonso Guerra e posteriormente, bueno, o que se levou por parte do Partido Popular. Creo que hubo un segmento moi minoritario do Partido Socialista que estaba disposto a ver con vos ollos e polas sucesivas intervencións que ti fixeches parece que estás a xustificar o papel que ti desenvolveches naquel período. No, non intento justificar o meu papel. Ou explicalo polo menos. No, intento somente decir, primeiro, as Cortes Xerais fixeron o traballo que tiñan que facer, que foi adecuar, na opinión dos representantes do pueblo español, legítimos, e non era diputado, ademais naquel momento, é importante dicilo, pero a mí parece moi ben. Quero dicir que... Pero ti eu visto a praxe ou comentaxe a Zapatero que ese estatuto se podía aprobar tal cual estaba? No, nunca, nin Zapatero sabía que según salía de Cataluña era imposible aprobarlo, sabíamos todos. Pois el dixo. No, el o dixo antes de que existira, que foi un erro, nun meeting, o que salga de Cataluña, asumirémolo, pero tan pronto vimos o que salía de Cataluña, entre outros eu lle dixen, isto non pode levarse ao Congreso, isto se vai ao Congreso hai que emendalo de arriba abaixo. Por certo, e así se fixo. Que triste isto, Cataluña seguiu todos os pasos. Presentou un proxecto de estatuto, lle presentamos de 200 e pico de artigos, sí, pero a diferencia é que a Euskadi se lle dixo que non, dende principio, porque xa non había nada, era imposible, a filosofía do seu estatuto non concordaba en absoluto coa Constitución, e aquí había posibilidade de emendalo. E o resto das forzas políticas, con exclusión do Partido Popular, puxose mans a obras e presentou enmendas. De todo o texto, mira que longo o texto dichoso do Estatuto de Cataluña, quedaron, creo que, 3 artigos sin tocar. O resto emendounos todos, o Congreso e o Senado. Por lo tanto, o Estatuto que se somete a vontade en referendo dos cidadáns de Cataluña non é o que fixo o Parlamento de Cataluña, é o que fixeron os representantes de todos os españoles. E isto é moi importante. E eles, a pesar de toda esta circunstancia, din, válenos. Está ben. Admitimos a Constitución. Estamos de acordo co que España nos dá como estatuto. E que lle fixemos? Levámoslo ao Tribunal Constitucional e por unhas cuantas interpretativas, von a decilo bruscamente, pero é así, os enganamos pola porta falsa. E iso é moi duro. Porque a Constitución española no territorial ten un pacto que todos nos van a entender moi fácil. Que era, no ano 78, ti non vas a ter unha Constitución Cataluña no País Vasco, quizá Galicia, do resto, Navarra algo, do resto non sabíamos nin que iban a existir, como teña un Estado federal. Non vas a ter unha Constitución propia e despois a Constitución da Federación, non. Pero a cambio, vas ter a garantía, Cataluña, País Vasco e Galicia, as tres, ese é o que di a Constitución, de que España non che vai a impoñer a ti un estatuto. Vai cho facer, pero non cho vai impoñer, por eso tes un referéndum. E o estatuto que che van dar as Cortes Xerais terá que ser votado por todos os galegos, e se lle vale aos galegos, se aprobará. E se non lle vale, teremos que volver a falar e a empezar. E Cataluña o fixo. O doloroso desto é que despois se recurriran 4 temas que o mellor rayaban a inconstitucionalidade e son inconstitucionales, pero quero recordar que a gran parte da sentencia é interpretativa. E que un estatuto non é unha servidume de paso, nin é o Código Civil. É unha norma que ten que ser interpretada primeiro polo legislador autonómico, e se a lei autonómica é contraria á Constitución, declarase inconstitucional a lei autonómica, antes que facer ti unha interpretación unilateral dun Estado. Imos avanzar un pouco, faltame ainda Pablo e Tuco, pero hai un partido, aquí en Galicia, unha frente de partidos, en realidade, que é o Bloque Nacionalista Galego, que ten unha alianza explícita e evidente con todo este proceso soberanista. Hoxe vimos a vence con Eduard López de Esquerra Republicana de Cataluña. Imos velo. O camiño percorrido até aquí é un exemplo, é un estímulo para todos os povos de Europa que legitimamente reivindicamos o dereito a decidir. Apoiamos a celebración deste último formato de consulta á ciudadanía porque, en todo caso, creemos que é un dereito plenamente democrático, é unha aspiración mayoritaria de Cataluña e, desde logo, é absolutamente legal. Pero tamén é certo que o camiño seguido hasta aquí demostra a cerrazón do Estado español. E iso é o que resulta para nós absolutamente inadmisible. Creemos que non poderá frear as aspiracións maioritarias do pobo de Cataluña. Xavier Vence, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, como decíamos, en compañía de Eduard López de Esquerra Republicana, que escoiten o que dixo en relación con este país, con Galicia. Galicia siempre ha sido una esperanza. Es evidente que en el Estado español hay 3 naciones diferenciadas de la nacionalidad oficial. Hemos seguido con mucha atención lo que sucede en Galicia. La política catalana
digamos que hay más opciones que en la gallega. Creo que tenemos 7 fuerzas diferentes en el Parlamento catalán en estos momentos, bueno, y casi podríamos decir 8 si contamos cómo está el Grupo Parlamentario Socialista ahora, ¿no? Por tanto, me parece que creo que el mapa político gallego no es tan complejo, me parece, y esto también puede ser una ventaja según cómo se mire, ¿no? Decía Eduardo López, unha esperanza, Galicia é unha esperanza. Por que o sentimento nacionalista en Galicia non ten, pois non está reflectido como acontece nas outras dúas comunidades históricas como son Euskadi e Cataluña? Eu creo que en Galicia hai un sentimento identitario propio de seu, outra cousa que se vincule necesariamente con ideoloxías nacionalistas. Quen o representa aquí políticamente? Pois non o sei, eu creo que o meu partido, o PSDG-PSOE, recolle unha parte do sentimento identitario de Galicia e non por eso é un partido nacionalista en sentido como pode ser o Bloque Nacionalista Galego. Tampouco creo entrar novamente no debate das nacións, entón teríamos que entrar que é nación, que non é... Pero é interesante saber por que Galicia seguiu unha folla de ruta distinta, digamos. Por favor, probablemente por algunha razón. Preguntabas, decía vostede que o mellor no PSOE preguntoulle especificamente polo PP. O mellor, eu digo con toda a conciencia do que estou dicindo, non este PP o mellor, pero ese PP de Fraga que moita xente consideraba que sí que respostaba... Creo que hai unha grande diferencia, efectivamente, entre o PP de Fraga e o PP que vivimos hoxe, entre o PP que aproba o plan de normalización lingüística no ano 2004, pactado con todos os grupos, traballado por máis de 200 persoas do mundo da cultura, da lingua, etc., e o goberno, digamos, o Partido Popular actual, que non o aplica sistemáticamente. Por qué? Porque eu creo que todos o lembraremos, o señor Feijóo chega, entre outras cousas, lexítimamente, por suposto, co voto dos cidadáns de Galicia, pero entre outras cousas, pois dando a entender que aquí estábamos como en Cataluña, que o castelán estaba en perigo, co Galicia bilingüe, etc. Lembro aquela gran manifestación que hubo tal, e non era unha cuestión de nacionalismo, sino de defensa da identidade de moitísima xente. Creo que se equivocou e por eso intentou enmendar parte, pero non é quen de baixar esa especie de complexo que respecto de Galicia ten un sector do Partido Popular, que é como si ser e defender o galego e a súa identidade fosa ser nacionalista e o identifica... É unha opinión, por suposto, sin ser personal. Vostede foi calificado de ocupa por unha persoa do Partido Socialista do PSDG que se chama Paco Vázquez. Pregúntenlle a él as razóns, non? É un desocupa, porque xa non están... Claro, é curioso ser calificado... Que te sintes a obligación de defender a Francisco García? No, el ten que responder... Critico a Paco Vázquez nesa cuestión, noutras non, pero nesa sí. El será o que teña que explicar por que me consideran ocupa, pareceme ben se é a súa opinión, e non vou a entrar en debate se o ocupa el ou ocupa son outros, non? Por lo tanto, é a súa opinión e el ten que explicar. Pido vos, por favor, de 30 segundos e 30 segundos, xa para rematar. Bueno, pois 15, estupendo, a ver se non me creo nada, pero bueno. Eu 45. Ti preguntabas, vamos, collos 15 de Tuco, ti preguntabas que tiña que facer o goberno ante esta situación, non? Eu, na miña opinión, o goberno ten que facer dúas cousas. Primeiro, aplicar a lei, que polo de agora é máis ou menos o único que fixo ben, na miña opinión, en todo este proceso, aplicou a legalidade estrictamente, defendendo a Constitución, aplicando o artículo 162, suspendendo os actos ilegais, anticonstitucionais, etc., pero con sentido común. Sentido común que supón, neste caso, pois non entrar a ese trapo que están tendendo determinados elementos radicais do nacionalismo catalán e non empezar a pegar porrazos a señores que vayan votar e meter un sobreciño nunha urna ese día, porque entón o que facemos é un pequeno lume que hai neste momento en Cataluña, máis ou menos pequeno, votar gasolina. Por tanto, hai que evitar a confrontación por todos os medios, isto é evidente, e non vai ter máis efecto político xurídico que unha manifestación en defensa da butifarra. Tuco Cerviño, 30 segundos. Si finalmente Cataluña chegara a separarse de España, cousa que espero e creo que non vai suceder, pero non estou certo, eu creo que Mariano Rajoy e o Partido Popular teñen unha responsabilidade histórica gravísima, polo que acaba de explicar Fran Camaño. Pero eu non quero ir por aí, quero ser constructivo, quero preguntarlle a Fran, cal crees que había para voltar a unha conlevancia ou conllevancia, como decía Ortega, con Cataluña, cando menos que
cun estatus que dure tanto como durou este estatus de 30 anos, xa sei que vas dicir que a democracia federal, pero en todo caso, como implementamos eso? Eso creo que lle interesa a xente, non? Brevemente, por favor. Moi brevemente. A diferencia do que nos pasou na Primeira República e na Segunda, hoxe xa sabemos que non son os da baixo. Falaba antes dun federalismo da baixo arriba. O gran problema naquela época é que non sabíamos quen eran os da baixo. Hoxe si hai 17 comunidades. Por lo menos temos avanzado. Podríamos ir a un proceso de reforma constitucional donde haya 17 comunidades definidas que constituyen nun acto constituinte, non porque antes foran soberanas, olvidaremos dese lenguaxe, que constituyen unha federación, cunha constitución federal, e aí temos que falar de moitas cousas onde estou seguro que Cataluña entraría nese diálogo como entrou sempre. Porque sempre entrou nese tipo de diálogo democrático. En que temas? Temos que falar seriamente da financiación. Pois claro que temos que falar. Os sistemas como a ordinalidade que está en Alemania non é unha cousa de meigas, nin é endemoniada. Temos que falar con naturalidade deso. Temos que falar tamén con naturalidade de moitas distribucións de competencias que son disfuncionales. Non porque teña que ter máis Cataluña menos o Estado, non, é que o mellor temos que revisar algúns acomodos competenciales. Neste contexto concreto, no que temos o problema territorial, pero temos moitísimos outros problemas, claro. Neste contexto non, por eso eu falaba que urxente políticamente, e iso non arranxa ningunha lei, é unha axenda da reforma constitucional donde este tema este, e iso é unha axenda política con compromisos políticos e prazos políticos. Por alusións e por compensar un pouco, non sei se Tristana ten algo que decir da afirmación concreta que ten que ver ca responsabilidade que, según Fran Caamaño, tería Mariano Rajoy en todo este proceso. Vamos a ver, bueno, lo dijo Tuco. Bueno, perdón, Tuco, sí. Lo dijo Tuco, vamos a ver. Yo confío y espero que tampoco los catalanes estén fuera de este país, porque son igual de necesarios que los gallegos, los andaluces, los castellano-manchegos y los castellano-leoneses. O sea, me da igual. Somos todos un país y somos igual de necesarios todos en este país. Entonces, yo espero también que no ocurra. Por otro lado, estoy de acuerdo en las primeras afirmaciones, que también lo comentabas tú ahora, de que en este caso en Cataluña hay que aplicar la ley, lo primero. Que todo esto ocurre porque ellos no han aplicado la ley y Artur Mas se ha saltado la ley. 3. Cuando habláis también de la identidad de los gallegos, y habláis del... Bueno, el señor Caamaño habla de que el PSOE gallegos es... Una parte. Bueno, que es muy gallego. Yo digo, yo soy del PP y soy gallega y española, o española y gallega. Y quiero decir, y mucha gente de mi partido, y de ahora mismo que está gobernando con el señor Feijóo, somos igual de gallegos que el resto. Entonces, la identidad no la lleva un único partido. La podemos llevar cada uno, nosotros mismos, dentro de cada individuo. Entonces, yo eso, aunque a lo mejor ahora pues Venega o Anova... A cuestión está no que faz con iso. No, e o exemplo non é gratificante. Pero yo, vamos, que somos moi coherentes con lo que pensamos. En el Partido Popular de Galicia somos muy coherentes con lo que pensamos. O sea, que ahí no estoy de acuerdo. Bien, contestarle también al señor Marcos, que me dice que a lo mejor yo estoy acomodada como diputada y tal y cual, y yo le digo al señor Marcos que yo tengo una posición, que soy funcionario del Grupo de la Xunta de Galicia y yo me he ganado las lentejas antes de llegar a este sitio. Y este sitio yo lo tengo como pues algo que me gusta, es una ocupación de servicio público y como tal lo estoy ejerciendo de la mejor manera posible. Despois os dejo que os peleéis todo lo que queráis al acabar este primer bloque. Xa para rematar, Francisco Caamaño, o seu partido, e en concreto na provincia da Coruña, está sometido tamén a un proceso de renovación. Tendo en conta as cousas que aconteceron nos últimos tempos, os problemas que vostede tivo en todo este proceso, sinte que non o queren no PSDG? Mais ben todo o contrario, e non é unha saída. Todo o contrario? Sí, porque vou explicar, porque eu creo que neste proceso hubo... Seguramente nestes últimos días... Pero Tuco, de verdad, o sea, estou preguntándole a Caamaño, non a ti. É a segunda vez que tes a necesidade como de defender a Caamaño. Non defendo a Caamaño, que Caamaño se defende solo. Sabe eso, pero pois entón deixa-o falar. En os estrictos sentidos das dúas palabras. A ver... Non, con 4 candidatos... Pero, de verdad, Tuco, a ver... Bueno, intento explicarlo. Eu creo que hubo un proceso intencionado de intoxicación que se transmitiu a algúns medios de comunicación. Pero quen intoxicou? Pois eu sempre falo dos chamados os críticos porque se autodefinen así, non sei quen. Eu podo dicir o que ocurriu. Eu só podo dicir o que ocurriu, que é, para ser moi breve, a Executiva Provincial, co seu secretario xeral á cabeza, polo tanto, decide convocar primarias. Isto se fai no mes de xullo. O fin de semana seguinte, diversos medios de comunicación decían Ferraz valle poñer unha xestora a Caamaño. Eu estaba sorprendido cando lía eso. Chamei a Ferraz, por suposto, porque non había nada, nin nadie sabía nada, nin ocurría nada. Semana seguinte, esta semana non foi, pero vai ser esta. Xa está todo feito, xa está todo listo e tal. E eu, que xa estaba en agosto de vacacións, chamaba, oye, que non hai nada aquí. Nin hai nada de nada.
E así estivemos todo o largo mes de agosto, primeira semana de setembro, e eu estaba verdadeiramente abraiado. Preguntei ao noso secretario xeral, oye, por que non salides a desmentir isto? A resposta que tive foi, eu non vou ao ritmo do que me marquen os medios de comunicación, non teño por que salir a responder o que non temos que non existe, e polo tanto así se foi quentando todo este universo en torno a quérente ou non te queren. Ao final, que ocorreu? Pois que chegou o mes de setembro, hubo unha executiva galega, nacional galega, ali, efectivamente, algúns compañeros da executiva galega plantexaron a necesidade dunha xestora, e o que dixo o secretario xeral aí presente é tomarei nota, por tanto, por primeira vez, e transmitirei esta inquedanza de algúns membros a Ferraz. Isto é importante, porque para iniciar unha xestora ten que haber un acordo primeiro da executiva galega, que non existiu nunca. Por lo tanto, dito isto, quentouse todo, e de repente, cando me chama o noso secretario xeral, sentámonos a falar, porque eu lle expliquei despois dese día o que tiña acontecido, e entonces chegamos a un acordo que é bastante fácil de entender, que haberá primarias, que era o razoable. Por que eu estaba preocupado? E o bon decir, porque a min preocuparíame que algunhas persoas dentro do Partido Socialista pretenderan controlar todas as listas das agrupacións municipales nas próximas candidaturas que haberá que facer na provincia da Coruña, e que para menos de 20.000 habitantes, municipios de 20.000 habitantes, o competente é a executiva provincial, sin que esas persoas fosen elegidos ni nun congreso, ni siquiera pola militancia, senón impostos directamente a través de unha xestora. Non quero interrumpilo, pero de verdad, vostede pensa que a xente que nos está escoitando e que non forma parte dos partidos políticos entenden algo, e non é lógico que cheguen á conclusión de que vostede tiña un problema dentro do partido? Así, explicando as cousas sin falar de primarias, nin de... E o problema é moi fácil de ver. O problema naciu no día en que unha parte, digamos, do partido na provincia da Coruña consigue certas alianzas estratégicas puntuais respecto da elección do secretario xeral, que era Pedro Sánchez, para ese congreso, e utilizan ese escenario para intentar derrubar a executiva provincial. Iso é o que hai, e iso a min, como secretario xeral, estamos falando de partidos políticos ou das guerras púnicas? No, porque estos son organizacións, como todas na vida. En todas as organizacións. Tú como si non fala deste asunto. No, é que é verdad, pasan en todas as organizacións. E é normal. E ante esa situación, eu tomo unha decisión que creo que é un exercicio de responsabilidade. Que algún verá de debilidade, na miña opinión, creo que foi de responsabilidade. Considerei que facer eso a poucos meses dunhas eleccións locales era unha irresponsabilidade, non tanto por quen o facía, os promotores, que son unha minoría de sempre, senón porque creía que tiña uns apoios novos, que estaban algúns, alo menos, en órganos superiores do meu partido, e non me parecía razoable, e por iso convoquei primarias, que, por certo, para terminar, e remato este tema, a primeira agrupación de toda España socialista provincial que vai ter primarias é a agrupación provincial da Coruña. Bueno, pois coixo nos quedamos, Francisco Camaño, temos que despedirlo aquí, non se preocupe porque o seu espírito vai seguir representado en Tuco Cerviño perfectamente. Cosa que lle agradece. Non, Tuco, agora non toca, despois da publicidade. Despois da publicidade. Eu aprecio a Fran Camaño, pero non se notou nada. Non o máis discrepo dele en moitas cousas na política orgánica, en moitísimas cousas. Bueno, Francisco Camaño, de verdad, moitísimas grazas por atendernos esta noite e que vaya a ver en este libro. De acordo, moitísimas gracias. Gracias. A ti e a todos os demais. Imos facer unha pequeniña cativiña pausa de publicidade e regresamos enseguida para falar do asunto que ocupa prácticamente todas as horas dos últimos tempos, que é a corrupción. Enseguida voltamos.